A organización confirma oficialmente o traslado do Ouren Soundfest. Ourense perde así o festival máis importante da provincia cando se cumplen nove edicións sendo un referente no panorama de todo o norte de España. A falta de entendemento co Concello de Ourense levou a produtora a cambiar a ubicación e trasladalo ao Concello de Pereiro de Aguiar, onde a proposta foi recibida cos brazos abertos e con todas as facilidades para a organización. Lembran ademais que esta cita supón a creación de 250 postos de traballo e que ten un retorno económico de máis de 700.000 euros. Os concertos de pago serán no Complexo Deportivo de Monterrey e as actuacións gratuitas xoves e domingo que se facían na Rúa do Paseo serán na Praza da Capilla no Pereiro. Esta edición preséntase como a máis ambiciosa en canto a artistas e produción, cun cartel no que aparecen Ar de Bogotá, Sidoní, Xinova, Tanxugueiras ou Fillas de Casandra, entre outros.